Hoxe, hei facer un derradeiro esforzo e erguerme de entre as páxinas dos meus manuscritos para dar a coñecer aos galegos e ás galegas algúns aspectos da miña vida e da miña obra. Habedes saber que o meu nome é Pedro José García Balboa, mais todos me coñecen como Frei Martín Sarmiento, o nome que eu mesmo elixín. Fun nado o 9 de marzo de 1695 en Vilafranca do Bierzo. E aos 4 meses de eu nacer, a miña familia trasladouse a Pontevedra. Da miña infancia pontevedresa, que dura case 15 anos, lembro con especial intensidade a data de 1702, ano en que botei a miña primeira sinatura, e no que os ingleses queimaron a flota en Vigo. En 1710 saín para o convento de San Martín en Madrid, co fin de facer o noviciado na orde benedictina. Pasei logo a estudiar artes e despois filosofía no colexio de Irache. Tamén fixen estudios de teoloxía en Salamanca. No ano 1723, marchei para Oviedo, onde me atopei con Feijóo, o mellor dos meus mestres, que tanto eu apoiei a través dos meus escritos. Fixándose entre nós unha amizade que nin o tempo nin a distancia lograron desfacer. A miña vida foi un inmenso soliloquio na laboriosa quietude da miña cela. Vivín decorando por saber. Fixen moitas viaxes, sobre todo a miña amada Galicia, co fin de averiguar algunha verdade xeográfica, histórica, botánica, etimolóxica e outras de interese. Confeso que fun un preguntón insufrible. Logo dunha destas miñas viaxes a Galicia, decidínme a escribir en galego o coloquio de 24 galegos rústicos, que consta de 1201 coplas. No chan de Morrazo, eu, Marcos Portela, do Monte Porreiro, que son mal pecado, un prove labrego, vin moito xentío que estaba ali quedo. Uns viñan da Sega, castelláns enxertos, outros do mercado volvían ao eido, máis 4 mulleres que foran a reo 5 anos a Sega por facer diñeiro. Tamén 2 rapaces e amos pequenos, Xepiño da Fonte, Perucho dos Merlos.
Dúas raparigas, amas de bon xeito. Maruxa das Rulas, Minguiña do Rego. Os 4 estiveran 10 meses arreo, servindo en Madrid por pouco diñeiro. Escribín moito. Os meus escritos, que sumarán uns 3000 pregos, e que falan a maioría deles de Galicia e as súas cousas, fican inéditos. A dicir de moitos, eu non fun un home da miña época. Desgraciadamente, nacín cun século de antelación. Malia non ter publicado nada, porque no meu tempo non tiña xeito dar a coñecer os meus pensamentos, a miña opinión foi moi cualificada diante dos meus contemporáneos. Mesmo o rei e os conselleiros me consultan con frecuencia. Moitas das miñas obras son escritas por petición dos máis ilustres e poderosos personaxes. O contacto con Galicia e o abraio con tanto mar, ría, montes, vales e diversidade de horizontes despertaron a miña adormecida conciencia galega. E a partir de entón xa nada vía, nin oía, nin palpaba, nin lía, nin escribía, nin observaba. Nada experimentaba e nada discorría que non tivese a vista a miña terra. Eu iniciei o rexurdimento galego, ao adentrarme na entraña da lingua e postular non só o seu valor literario, senón a súa presencia na igrexa e a súa instauración no ensino, con ardorosas defensas para a súa dignificación. E propuxen que se prohibise a persecución dos que a falaban. Erguín a miña protesta contra a introducción en Galicia de maxistrados civís e eclesiásticos, alienígenas, como eu digo, que nada saben da lingua nin dos costumes galegos, polo que son ineptos para os ditos empregos. Xa é hora de acabar co absurdo e desatino de admitir en Galicia por gregos uns lambóns que nin son galegos, nin saben unha palabra desa lingua. A Galicia da miña lembranza e das miñas viaxes, a do exilio e a do vituperio, agroman dolorosamente nas miñas esgazantes páxinas. Moito me preocupei de remediar a súa miseria, de denunciar abusos e estafas con incontible sufrimento, de aliviar as amarguras dos pobres paisanos. Sempre critiquei as eivas da miña terra con rabia e auténtica aflición compartida. Pídovos que non me celebredes. Iso sí, intentade amosar un nobre espírito de traballo e de modestia, virtudes que sempre achei fundamentais. O 7 de decembro de 1772 morre de caducidade natural Frei Martín Sarmiento, historiógrafo, teólogo, matemático, filósofo, crítico, filólogo, naturalista, sabio oficial, insigne ornamento da súa orde, do seu pobo e do seu século, humilde fraile de robusta personalidade, defensor de pobres desvalidos, de xentes miserables, e home adiantado ao seu tempo que fai da cultura e da lingua galega a primordial das súas preocupacións científicas.